Hoxe en Xeografía co prof. Iñaki, a Clisereoteide, parte 1, características xerais da vexetación. Que particularidades temos que fixarnos neste caso na vexetación canaria? A Canarias está no que lle chamamos a rexión floral macaronésica, que é unha moi particular. Son estas illas no Atlántico, que son as Azores, Madeira, Illas Salvaxes, Canarias, Cabo Verde, que por ser illas teñen unha vexetación moi peculiar, moi propia deles, non? Para empezar, moitos poboadores van na historia traendo especies de distintos sitios, tanto mediterráneas, europeas, como plantas africanas, plantas de especies americanas, e van dando lugar a unha vegetación moi particular, que ao ser unha illa se favorece a insularidade, ao estar ailladas, vai a dar lugar a formas vegetais propias, exclusivas, endemismos que chamamos que solo hai en Canarias. E tamén as reliquias. Que son as reliquias? Temos eso, os endemismos, que son plantas que se desenvolveron só en Canarias, e as reliquias, que son plantas que ao mellor eran comuns no Mediterráneo ou eran comuns en América. Pero que vai ocurrir? Que esas se extinguen no resto dos lados, pero dentro dunha illa quedan ali embolsadas e son o que lle chamamos reliquias, sobreviven ali.